Crecente é un concello milenario porque leva habitado desde a Idade de Ferro. Conta a lenda que os primeiros habitantes vivían en Castro e adoraban a lúa crecente. De aí é de onde ven o nome do noso fermoso e bello concello Crecente. Ao longo dos séculos foron moitas as culturas e povos que viviron neste lugar. Os castrexos, os romanos e, por suposto, os galegos e galegas. Pois Crecente xa existía cando naceu Galicia. Deixa ao lado medos e dudas, viste o mando da confianza. Deixa ao lado medos e dudas, viste o mando da confianza. Son moitos os restos, igrexas, erminas e demais monumentos repartidos por Crecente. Entre eles podemos destacar a Virgen do Camiño, que forma parte de un antigo Camiño de Santiago. A capela do Cruceiro Quebrado, No que se unían moitos camiños a diferentes lugares da zona. Non podemos esquecer a igrexa de San Pedro de Crecente, construída sobre os restos dun mosteiro templario. Ou a Torre de Fornelos, que foi moi importante na Guerra de Galicia e Portugal. Tornouse luz, xa non teño os ollos pechados. Xa podo mirar o mundo sen sentirme amedrentado. Xa podo mirar o mundo. En Crecente tamén podemos atopar castros como o da Cida, na parroquia de Quintela. No, aldeias abandonadas, como Asinada, na parroquia do Feixo, onde se estivo o tempo. Caídas forman ríos de esperanza, e as lágrimas caídas forman ríos de esperanza, e as lágrimas. Por suposto, non podemos esquecer o río Miño, con obras como a Pesqueira da Follagueira. Así é Crecente, historia viva.